Ola, que tal? Benvidos a unha nova entrevista en Diario da Arousa. Hoxe temos con nós a María José Cacabelos, que é a presidenta de Guimatur. Bos días, María José. Hola, bos días. Gracias por vir ata aquí. Bueno, é unha forma de visualizar e gracias de contar con nós. Bueno, pois contanos un poquinho, que é Guimatur? Bueno, pois Guimatur é unha asociación cultural sin ánimo de lucro que naceu no 2004. E a cofradía e o concello, pois, facendo viaxes así para comprobar outras experiencias en outros países, veu que en Italia e en Francia se estaba desenvolvendo un turismo mariñeiro desenvolvido polos traballadores do mar. Entón, pois, un bo día, chegamos ao punto de control e ali vimos unha notiña que se convocaba un curso para formar dinamizadores do medio mariño. Nos todas curiosas, daquela éramos un grupiño que íbamos a todos os cursos que se convocaban, e ao chegar ali, pois preguntamos, e foi cando nos dixeron que era para isto. Entón, estuvemos formando 3 meses, mariscadoras e redeiras, todo o que quixo, e en xullo do 2004 pois empezamos a nosa andaina de facer os roteiros, un pouco tutelados polos profesores que nos habían impartido os cursos, e desde aquela pois fomos empezando e aquí chegamos. E que tal esta experiencia desde 2004? Que balance faz? A ver, o balance é moi bo, porque cando nos comenzamos, de feito, moitas de nós éramos xente nova que con estudios, pero que por distintos motivos personales e familiares non podíamos traballar a xornada completa. Entón, habíamos elexido, xa que se profesionalizaba o sector, desenvolver esa actividade e empezamos tamén co das rutas e para nós tuvo moitas ventaxes porque, mira, en primer lugar, nos cando salíamos as nosas compañeiras pois decían, bueno, aí veñen as que foron a estudiar e agora dis que mariscadoras nada, o que queren é poñerse os tacóns e andar a mostrarnos a nós como se fóramos un circo. E todo isto nuns meses xa mudou, porque cando empezaron a vir os colexios a facerlle entrevistas a elas que estaban traballando, a ver que nos íbamos a traballar, e despois salíamos para facer os roteiros, as compañeiras de Guimatur nos axudaban a completar o noso tope, e seguíamos desenvolvendo igual a actividade de marisqueo. Pois todo eso mudou, incluso a autoestima delas, porque cando nos entramos no 99, a maior parte de idade era de 50 para 65 anos, e entón empezaron a valorar, porque elas non habían tido oportunidade de ir á escola e tuveran que traballar obrigatoriamente no mar. Entón, cando os turistas e os nenos lle dicían, ai, pois que traballo máis bo tendes porque estades en contacto coa natureza, non tendes un xefe de encima de vos que vos teña que pedir productividade. Entón, empezaron a ver as cousas positivas que tiña o seu traballo. E ainda que elas, nos fondos, sabían que ese traballo daba moita libertad, que é o que fomos buscando nós, a xente que habíamos estudiado, pero logo empezaron a velo de outra maneira e empezaron a ver que a xente moita que lle contaba que traballaba nunha oficina 8 horas, que a veces teñan que desplazarse 1 hora para chegar ao seu traballo, e entón empezaron a velo de outra forma. Mira que tanto cambiou que nos empezamos en xullo e en setembro, cando viña algún director de algunha axencia de viaxes para coñecer o que nos ofrecíamos e tal, pois eu o mellor salía para explicarlle e cando volvía, a ver, María, que che falta para axudarnos ela, sin estar en Guimatur? E iso, por un lado, en canto ao sector. E logo, tamén teñamos en conta que estamos poñendo en valor o traballo de moitas mulleres galegas, porque o marisqueo a pé é desenvolvido fundamentalmente por mulleres e realizas en toda a costa galega. Entón, estás dando a coñecer todo o traballo que hai detrás dese marisco, estás promocionando o teu marisco, e moita xente que ven a facer a ruta, sabes que me din? Que cando vayan a mercar marisco, que non lle vai parecer xa tan caro. Porque saben todo o que hai detrás e todos os intermediarios necesarios que hai para poñer un plato de marisco nun bo restaurante ou nunha casa. E entón saben que todos eses intermediarios que inverten o seu diñeiro e o seu tempo teñen que gañar. Entón, por eso, valoran moito máis o marisco. E como organizades? Como son esas actividades que facedes? Cando as facedes? Contame un pouquinho. A ver, nós facemos roteiros de marisqueo e roteiros do porto. O de marisqueo dependemos da baixamar. De feito, hoxe hubo 2 ás 8:30. E o do porto ás 3:30 para asistir á subasta. Logo hai colexios que o mellor combinan marisqueo e porto e fan todo pola mañán.
Explicamos como funciona, facemos o percorrido polo porto para explicar que tipo de embarcacións hai, que artes se utilizan, que pescan, explicamos a función das depuradoras, visitamos as compañeiras redeiras e elas me explican o seu traballo, e todo eso pois sobre hora e media. E logo no do marisqueo, condicionado pola baixa mar, tamén o que facemos é un pequeno percorrido polo barrio mariñeiro, onde explicamos as casas mariñeiras, os portos, porque ali temos o do barrio mariñeiro que foi o primeiro que hubo, de San Tomé, logo vemos o de Cambados e logo xa a zona portuaria actual de Tragove. E despois tamén falamos dun hórreo que encontramos no camiño, moi ligado á cultura mariñeira, porque el conservaba o peixe seco e algunhas artes de traballo. E logo xa o que lle facemos é deixar unhas botas, uns rastrillos, os nenos temos rastrillos de plástico e uns cubiños para que poidan recoller as ameixas, e facemos a baixada á playa. Ali pois explicamos en que consiste o noso traballo, como foi evolucionando ao longo do tempo, e eles despois poden recoller marisco, e ese marisco, cando se acaba a actividade, o sementamos. Se estamos moi en terra, pois procuramos baixar a donde hai os rejos de agua, para poder deixalo na agua, porque ali sempre que crece máis. E tamén dura sobre 90 minutos, ao final sempre acabamos sobre 2 horas, porque, sobre todo como hai nenos, porque para sacalos da playa, tamén hai algúns maiores, sobre todo xente maior, que se emociona porque está acostumbrada a traballar no campo, e é un traballo moi parecido. Entón, é unha actividade que, de momento, nunca tuvemos unha queixa de que non lle gustara. Todo o mundo nos dá as gracias e que sigamos así realizando a actividade, porque din que é unha forma de coñecernos e unha experiencia de acercar, sobre todo, a xente nova que non ten idea de como se obteñen os produtos do mar. E supoño que despois xa coller os aparellos e traballar é o que máis gusta, non? De toda a experiencia. A actividade é o que máis gusta. A ver, a xente maior encantalle tamén as explicacións que das, porque falas un pouco da vida, como se desenvolvía na época de nosas nais, nos anos 50, nos 60, nos 30, de nosas aboas, porque elas nos foron transmitindo todas as súas experiencias, a dureza da vida que había, a escasez de medios e que todo era unha economía de subsistencia, e nuns poucos anos cambiou todo. Agora volvemos outra vez, quizás, a ter pasos para atrás, pero hasta hai 20 anos todo era fartura, todo era o de fora o mellor, e entón agora se empezou outra vez a darlle valor, quizás máis o que nos temos. E tamén supoño que lle explicades que, ainda que vos lle deixades coller marisco en ese momento, en xeral non se pode coller marisco. Eso é primordial. Enténdelo, ou hai xente que ainda lle chama a atención? Non lle chama nada a atención, porque nos, amás, antes de empezar no marisqueo, coa propia de mariscar, o que facemos é, como che dixen antes, falarlle de como se desenvolvía antes. Toda a transformación que hubo a partir dos anos 90, cando se profesionalizou. E entón, eles o entenden perfectamente, e algún me di de broma, bueno, non podemos levarnos aí 4 ameixiñas. E digo, non, porque eso é malísimo, porque, mira, vas fastidiar a dentadura porque vai ter moita area. Vas ter que ir ao dentista, vas ter que pagar ben e vas a sufrir. E así vas agora, cando salgas daqui, a un restaurante, ou un bar, sentaste nunha terraciña, un bo albariño, que é o mellor maridaxe que hai para o marisco, e disfrútalo e saleche moito máis barato. Desde logo. Pero botanse a rir e de, non, muller, que era de broma, pero digo, bueno, pero eu tamén respondo, e dou os motivos. Non, aparte que é o que suelen decir, non, son 4 que nas levas, sí, pero son 4 un, 4 outro, 4 outro, non se pode. E é a verdad que xa bastantes problemas estamos tendo co cambio climático e coa contaminación, con moitos factores como para, aínda que os furtivos veñan a axudar a esquilmar o noso traballo, porque nos alí en Cambados somos 220 persoas que vivimos do marisqueo a pé, directamente, logo indirectamente os traballadores da lonxa, depuradoras, conserveiras, restauradores. Entón, hai que pensar que non só é fastidiar as mariscadoras, é fastidiar a unha cadea de persoas que, se falta o recurso do marisco, se quedan sin traballo. E aquí na costa, nos alí non temos conserveiras, non temos grandes empresas. Entón, a maior empresa que dá traballo a 220 persoas é o marisqueo a pé. Entón, entre todos temos que concienciarnos de que hai que coidalo e hai que deixar que sobreviva, porque bastantes problemas ten
sin nos axudarnos. Xa lles axudamos indirectamente co cambio climático, pero é o que hai. E a xente que vai a estes roteiros, a estas visitas, hai algún perfil de persoa que vaya máis ou é para todas as idades? E tamén como se poden anotar para ir? A ver, o perfil é desde nenos hasta maiores. Veñen desde meses cos seus pais na mochila hasta nenos que veñen cos colexios de 3 a 6 anos, o sea, podemos decir desde a franxa de preescolar ou de guardería hasta universidade, porque tamén hai universidades, a de Alicante que ven todos os anos, de Santiago, de Coruña, de Vigo, que veñen a facer, a coñecer o noso traballo e o medio natural no que se desenvolve. E logo, pois, familias con nenos no verán, moitísimas, incluso temos grupos de americanos, axencias que se dedican a traer grupos de franceses, italianos, logo temos intercambios de escolares franceses que veñen a través de intercambios con institutos de aquí ou de axencias españolas que se dedican a traballar con ese tipo de escolares. Pois a verdade é que o perfil é moi diverso. E para contactar con nós, pois ven a través da páxina web, ven a través do noso teléfono, ou tamén as oficinas de turismo dan información. Ainda onte me comentaban uns que viñeron facer a ruta que lle falaron de nós en Tour Galicia. Porque con Tour Galicia nós temos asistido a xornadas en Fitur, que de feito temos un premio concedido por Fitur, como unha experiencia innovadora, e tamén en Pontevedra, en moitas casas, en moitas oficinas de turismo dan publicidade nós, porque nós desde o principio dedicámonos sempre a facer publicidade, levar os nosos folletos ás oficinas de turismo. Entón, como xa nos coñecen, pois xa fan publicidade nós. Logo tamén o Parador, moitos hoteles, e logo hai moitas axencias de viaxe que traballan con nós. Por exemplo, hai Pescaturismo, que traballa con toda España, con turismo mariñeiro, logo aquí podemos dicir de MC Galicia, Bluscus, hai moitas axencias, Forum Tropic, a ver, moitas axencias que contactan con nos e nos traen xa esos grupos, nos piden un calendario, xa digo, italianos, alemáns, que veñen. Hai algúns que sexan que que teñas anécdotas especiais con algún deles? Bueno, eu lembro o primer grupo de nenos franceses que cando fomos a recoller o marisco, pois vexo un que está escarbando. E eu, mira, non fai falta que traballes tan profundamente, porque o marisco, sobre todo no verán, está moi superficial. Dile, no, es que estoy buscando la salsa que le hace mi madre. A ver, eso indica o descoñecemento total que hai. E logo outras anécdotas tamén son de persoas que veñen do Mediterráneo e ao mellor son mareas vivas aquí, e baixa moi rápido o mar, pero logo cando sube tamén ve moi rápido. Entón ven que vai subindo o mar e di, ai, vámonos que nos vamos agora. Tranquilos que isto, a ver, sube rápido, pero non tanto. Non é a película dos 10 mandamientos que ven o mar de repente nos envolva a todos. Pero bueno, son cousas que, claro, en cada zona hai unhas características e entón eles pois preguntan e din porque para eles é un cambio enorme. O da baixada das mareas é que lle chama un montón a atención. Sí, sí. E cantas sodes as que pois somos 15 persoas, hai varias que están xubiladas, eu de feito estou xubilada, e logo as que están en activo. Eu de feito hoxe hubo as dúas rutas, xa eu ños fun recoller, puxen as botas, ños acerquei ali á torre, porque elas foron traballar ás 7 da mañán, entón, para que non anden a correr a salir, pois xa xeños acerco ali, e logo eles xa continúan coa labor de facerña. As xubiladas facemos un pouco de apoio, de axuda para que elas non corran tanto, porque temos a experiencia de ao principio ter que andar a correr todas, e aínda que as de Guimatur se apoian e se axudan as que están en activo,
pero bueno, así andan un pouquiño máis descansadas e ora a verdad que costa moito facer o tope porque o marisco non crece moito. Claro, xusto che iba a preguntar como levades ese tema. É bastante complicado porque non dá crecido, logo houve moitísima mortandad, ora só estamos extraendo xapónica, e salvo canto son mareas vivas que baixa moito mar que podemos extraer algo de navalla e longueirón, pero a fina e a babosa morreu moito o ano pasado coa baixada da salinidade, e con que tamén os encoros, cando teñen que soltar agua no verán, non a soltan porque non hai, ou teñen moi escasa, entonces necesitan para producir, e no inverno, como se non están sobresaturados de agua, o que fan é soltar grandes cantidades, e moitas veces non pensan no daño que se fan nos bancos marisqueiros, porque a baixar tanto a salinidade de golpe, o que fai é morrer moita. Entón, nos agora estamos esperando a ver se se dá recuperado ela mesma, de sova, para poder recuperar algo do marisco, porque senón vamos por mal camiño. O marisco está sufrindo moito e se non se readapta, a verdade é que vamos a ter moitísimos problemas. E o mesmo coa pesca, porque de feito ainda vin un reportaje na tele que salía aí pouco de que en Inglaterra que había moi pouco pulpo e se dedicaban máis á recollida de cangrexo, que este ano que están saturados de pulpo. E, sin embargo, o cangrexo que desaparece, porque o polvo que fai é emigrar en busca de aguas frías e onde hai moito cangrexo. E entón, aquí temos escasez del, de feito hai moitos problemas, e de feito hubo unha veda máis longa este ano, porque hai moita escasez, e pasa con todas as especies. Ou se readaptan, ou ao final vendrán outras novas de aguas cálidas, e as nosas emigrarán máis ao norte en busca de agua fría. E que o mellor e o peor de traballar no mar? O mellor para min é que temos a mellor oficina do mundo. Dirás ti, e no inverno, cando chove, cando venta. Eu prefiero un día de choiva, e non de cando vamos ás 12 da mañan ou ás 12:30, con pleno sol de 34 grados, 33 grados, porque aí é que te asfixias, inda que no mar regula, pero estar a ese sol de xusticia é terrible. No inverno, ti ora posto unha funda de neopreno ou de plástico, un bo chubasquero, e todo é a pereza esa de salir para fora, pero non hai problema, porque estás protexida. E aparte, o que antes che comentei, ti non tes un xefe encima de ti. Ti tes que facer un tope, pero se non faz nadie che vai dicir nada. E, ademais, ti hai un horario de entrada, por exemplo, hoxe entraron ás 7 da mañán, eu porque teño nenos pequenos e non podo leválos hasta o plan da madruga, eu entro ás 8 a mí nadie me vai dicir nada. O problema é meu se non fago tope, pero como ainda encima temos a ventaxa de que vamos en pequenos grupos, e, por exemplo, ti acabas de facer o tope e me preguntas, ti como vas? E digo, ainda me falta 1 kilo, pois me axudas a facelo, axudasme ti a mí, mañan axudo eu a ti, e axudámonos unhas a outras porque somos maioritariamente mulleres e todas temos obligacións familiares, ou un día que te encontras un pouco mal, pero con tal de que baixes a traballar e estés traballando media hora, pois as compañeiras poden axudarche. Entón, eso non tes ningún traballo. E logo, para renovar o PERMES, que o faz anualmente, ti tes que ter o 70% de días de traballo. En ningún oficio podes perder o 30%. E logo, de labores complementarias como son resembras, traslados, limpiezas de algas, tes que ter o 95%, porque esas labores, como non vemos a remuneración no momento, moita xente pensaba que non eran importantes. Bueno, non vou. Entón, o que se fixo foi modificar o porcentaxe e agora é obligatorio ir. Tamén, se non podes ir ese día, tes 2 días para recuperar. É un traballo moi flexible. E logo, como digo eu, necesitamos moito o fisioterapeuta, o traumatólogo, facer yoga, facer pilates, facer natación, para estirar a nosa musculatura. Pero o psicólogo prácticamente non necesitamos. Porque o ir en pequenos grupos, unha conta un conto, unha ten unha pena, a outra tamén ten unha pena. Terapia de grupo. E vemos que dificultades as temos todas, e se mira, será unha tontería, pero mal de moitos consuelo de tontos. E o vas levando mellor, e outra te conta un chiste, e, a ver, te alivia un pouco. Eu lembro a miña nai que dicía, eu marcho pa seca, e ali olvídome de todo. Esas horas que estou ali, estou en contacto con a natureza e me olvido de todo. E a nós pásanos igual. E logo a dureza, pois sí, que é un traballo físicamente moi duro, e como dixen que a primeira ferramenta é o teu corpo e telo que cuidar, non queda outra. Temos moitas enfermedades profesionales, como é túnel carpiano, artrosis, artritis,
lumbalxias, ciáticas, hernias, pero en todos os traballos hai, porque ti estás diante dun ordenador, eu de feito fixen as prácticas de traballo social, e diante dun ordenador metendo datos, e acabas coa vista, coa espalda, o sea, os traballos todos teñen ventaxes e inconvenientes. A gran sorte dunha persoa, encontrar un traballo no que se encontre satisfeita, que iso é moi difícil, e é a maior felicidade que hai porque temos unha vida laboral moi longa, e entón, se estamos a gusto, pois levase moito mellor. E xa para ir rematando, pois non sei se en Guimatur tedes algún proxecto novo, algunha cousa nova que queirades levar a cabo? Pois a verdade é que non. Co traballo que temos, porque a nosa actividade principal é o marisqueo, e entón, co traballo que temos, para complementar, xa che digo, coas visitas, moitas veces hai que facer un esforzo de andar a correr, logo as compañeiras tamén teñen que axudar, logo facemos nos todo tipo de xestión, temos unha xestoría que nos fai o dos trimestres, a declaración da renda, todo, pero ao final o traballo principal que é facer as rutas, e que, ti imagínate, elas entraron ás 7 da mañán, pero logo, eu cando lle levei a estas persoas para ali eran as 9 casi. Entón, despois fixeron a ruta hasta as 11 da mañán, mentras lavan botas, despois lavan os utensilios, os rastrillos, e todo, non acaban. Entón é un sobretraballo. E se vas ao Porto, igual. Logo, agora no verán, temos unha caseta de información ali ao lado do parador e nos facemos quendas para ir a dar información. E entón, non, porque non sería bo cargarte con moito traballo e non facelo ben. É mellor facer pouco ben e despois nós o que facemos é recomendar, de feito na nosa páxina web temos adegas que se poden visitar, temos conserveira e para ver todo o proceso, e entón, finalmente, que vayan a un restaurante da vila, que os hai moitos e moi bons, que traballan co marisco dali e que degusten o noso marisco. Entón, así, pois tamén facemos un pouquiño de axuda a economía local para promocionala. Bueno, pois animamos a que siga indo a xente. Son grupiños, supoño, non che preguntei de canta xente máis ou menos. A ver, nós solemos facer grupos como máximo de 20-25 persoas. Se son nenos de 3 a 6 anos, solemos facer grupos como moito de 18 ou 15 nenos. Entón, se temos unha, por exemplo, veñen os de preescolar e son 60 nenos, o que facemos é 4 grupos. E entón, vamos baixando con eles á playa, pero a atención é máis personalizada porque eles requieren máis. Ainda que non lle podes explicar tanto, pero tens que estar máis pendiente deles cos profes, e a verdad que é unha gozada. Cando veñen os nenos, a verdad que... Prefires os nenos os que os maiores? Non, a ver, é unha actividade distinta. Pero a min sempre, eu traballei nunha guardería cuidando, entón sempre tuve pasión polos nenos e me encantan, porque a malos pequenos son tan imprevisibles e teñen cada salida que te fan reír, porque eles soltan todo o que se lle ocurre e a mí é que me encantan. Gústanme menos os adolescentes. Bueno, a todos son máis difíciles. Porque están nunha etapa na que as súas actitudes son outras e entón é máis difícil prestar atención, que hai de todo, hai verdadeiros encantos, pero logo hai nenos que están coa tontería de meterse, e a ver, todos pasamos por esa etapa e é comprensible, pero xa digo, a mí se podo elixir, e logo coa xente maior, pois o disfrutas moito porque falas da túa vida, de como foi desde nena, pero eles tamén che contan, entendes? E entón ves que hai moitas similitudes, sobre todo cando é xente a partir de 60 anos, de 50 e pico de anos, que coa nosa infancia e coa deles, ainda que sean de ciudad, o mellor eles non tiñan o traballo de campo, pero logo a vida tamén era moi precaria, e entón ves moitas similitudes, é moi enriquecedor. Como persoas, é unha actividade moi enriquecedora e que te sale para nós e para eles, e que te sale, chácate da rutina diaria. E entón é unha forma máis de enriquecer a vida. Moi ben, bueno, pois a continuar. A continuar por moitos anos e que as persoas tamén poidan visitarnos e coñecer o noso traballo, porque así teñen moito máis valor. Efectivamente. Pois moitísimas gracias por vir ata aquí. Pois nada, moitas gracias a vos por darnos visibilidade tamén. Nada, gracias a vostedes tamén por estar aí e vémonos na próxima entrevista.